novo resumo das novas que nos chamaron a atención esta semana no portal de Mancomún e un rápido repaso do próximo podcast e o boletín publicado. Empezamos a semana falando de Organic Maps, aplicación de mapas en conexión de software libre, pensada para viaxeiros, turistas, excursionistas e ciclistas. Está baseada nos datos colectivos de OpenStreetMap. Avisamos da apertura do prazo de presentación de candidaturas ata o 2 de outubro para o Premio ao Mellor Proxecto Universitario con Licencia Libre 2021. Avisamos tamén da conferencia WADEC 2021, a maior conferencia da comunidade de GNOME que terá lugar este ano en formato en liña e celebrarase entre o 21 ao 25 de xullo. Trouxemos a nova do primeiro procesador europeo de software libre, eProcessor, pensado para solventar parte dos problemas da dependencia tecnolóxica e industrial dos países europeos. Falamos da próxima conferencia da comunidade de OpenStreetMap, State of the Map 2021, que terá lugar do 9 ao 11 de xullo de 2021, en formato en liña. Comentamos que a Linux Foundation Public Health está preparando o primeiro pasaporte internacional COVID-19, iniciativa para permitir a verificación interoperable e confiable de certificados COVID. Compartimos as declaracións de Thierry Breton sobre o software libre. Breton dixo que é o elemento clave para lograr a soberanía digital de Europa. E rematamos a semana falando do repositorio DUR para Debian, análogo ao repositorio AUR, que permite aos desenvolvedores distribuir os seus paquetes sen ter que incluílos nos principais repositorios da distribución Debian. Publicamos unha nova entrega do boletín de software libre para o sector empresarial correspondente ao mes de xullo. Con este último boletín chegamos xa aos 50 publicados. O proxecto destacado deste mes é LiberaForms, unha solución de formularios libres e respetuosos cos dereitos digitais e a privacidade. A próxima semana presentaremos no Gaiastec o primeiro faladoiro de Mancomún, charlas en formato videopodcast onde tanto as condutoras destas conversas como os participantes son mulleres relevantes no mundo tecnolóxico, e especialmente mulleres en contacto con temas relacionados co software libre e a cultura libre. Ata a próxima semana!